Saúdos, familias. Hoxe imos falar de por que deberíades mercar as cousas para os vosos peludos nun profesional. E o contido do día en veterinario de familia, xa sabedes, a canle daqueles que sentimos que os nosos animaliños forman parte das nosas familias. Vou vos dar 4 argumentos e un consello final. O primeiro, igual che convén que te orienten. E aquí refírome non ao color da, non sei, que te poñas a un arnés. Refírome a cousas que poidan ter que ver coa saúde. Alimentación, antiparasitarios, champús, cousas que se as compras sin saber, igual a podes montar. Segundo, que te aproveitas do seu feedback. Unha persoa que está, pois eso, dando, imagínate, pois eso, alimentación, e que despois a xente lle conta que tal, sabe bastante como funciona cada produto. Aprovéitate dese coñecemento. Terceiro, para que volvas, o profesional necesita quedar ben. Entón, vaiche dar unha cousa que consiga que volvas. Eso gana todo o mundo. Gana él, ganas ti, gana o peludo. Parece boa idea. Cuarto argumento. Cando mercas alimento para o teu can ou o teu gato nun lineal, non tendes a comprar o millor, tendes a comprar o que máis lle gusta. De maneira que as típicas marcas blancas non son malas, están super ricas. Por qué? Porque compiten por estar ricas, compiten porque cando lle das ao teu gato vai lle gustar máis que a do outro supermercado. Que pasa con eso? Que pasa se a ti che dan a comida que máis che gusta sin parar? A comida ideal non é a que está máis rica. A comida ideal é a que está adecuadamente sabrosa, nin moito nin pouco, e que despois teña unha serie de características adecuadas pois, para o seu estilo de vida, a súa raza, a súa saúde. Pero, se che dá un profesional, o que vai estar pensando é no millor para o teu peludo, non no que este extremadamente rico. O consello, utiliza o sentido común. Busca o profesional máis profesional nesto que necesites mercar. Quero decir, se necesitas un champú, ao millor, que mellor te pode aconsellar é a túa perruqueira. Se necesitas, creo que sería un ramal, ao mellor que te pode aconsellar mellor é un educador canino. Se necesitas un antiparasitario, pois o teu veterinario, como o mellor o teu farmacéutico. E hai moitos máis profesionais que temos aí. Incluso aqueles que se ocupan dos seus últimos momentos ou as residencias para animais. Temos moitos profesionais para que nos axuden. E aquí, xa que estamos nestas datas de Nadal, quero que descubrades cal é o sentido último deste vídeo. Estas datas, que xa sabedes, que consisten no día de Noiteboa, no día de Nadal, e o resto dos días son San Gastón. E estaredes pensando, aquí facendo un vídeo de Nadal para trincar o seu cacho de tarta. Pois non. O que quero é que todos aqueles que temos peludiños e todos aqueles que traballamos en cuidar os peludiños fagamos unha comunidade en beneficio deles. Que vos axudemos a telos ben, a cuidalos, a que estén felices. Que fagamos unha comunidade dos profesionais e os responsables dos animais para que todos estemos mellor. Fagámola e ti non te quedes fora. Ese é o meu bo propósito para 2025. Vico, el feliz ano novo a todos.